Xa estamos no verán, época forte e importante para o turismo e o sector da economía nas Rías Baixas. Dende a Deputación fan unha previsión moi prudente para esta época estival, moi por debaixo da que marca o clúster de turismo ou os portais de internet. Dende a Deputación Provincial anuncia unha ocupación media para este verán do 78,36% nas Rías Baixas. O Salnés contará cunha ocupación media do 81,53%. En concreto, en xullo do 77,5% e en agosto do 85,57%. Neste momento, nos portais de reserva en internet, estiman reservas do 94% en algúns lugares da provincia de Pontevedra, na comarca do Salnés, por exemplo, en Cambados estiman un 94%, en Sanxenxo estiman un 96,5%, e no Grove por riba do 70%. A ocupación media de Pontevedra será do 80% e concellos como os de Caldas de Reis chegarán ao 81,26%. Datos máis que favorables grazas, en boa medida, aos festivais Rías Baixas que se celebran neste espazo, o Cultura Quente e o Porto América. Neste caso, estou segura tamén que ten moito que ver cos festivais en Rías Baixas, como por América e Cultura Quente, que en xullo van a atraer a moitísimos visitantes, pero que ademais, pola repercusión que está tendo estes dous festivais, pois está facendo que Calgas teña moito protagonismo e, polo tanto, unha enorme potencialidade de atracción de turistas non só no mes que se desenvolve os festivais, sino tamén para o mes de agosto. A estimación de ocupación no turismo rural é do 68,28%. En relación ao turismo internacional, estímase unha chegada do 36%, sobre todo de turistas chegados de países como Portugal, pero tamén do Reino Unido e de Italia. O tempo tamén terá un papel moi importante en todo este guión, pero, con todo, dende a Deputación agardan un verán máis que positivo pro sector do turismo nas Rías Baixas.